no. No, non arriva la siena. Date una volta, dopo, dai. Date una volta, sì. Yalla!
Non se ve un carallo, però. ¡Son esos mellores! ¡Vamos! Carica. Muchas gracias. Buenas noches a todos, amigos, amigas. Somos Son do Pau e empeza a festa de hoxe. Son do pau non, son do povo, sei cal que somos. Son do povo non, son do peo. Son do peo, son do pío. Pero Boas que noites, estrago aos de devotos, boas noites aos devotos que andan por aí, boas noites. Boas noites aos da estrada. Boas noites aos de Santiso tamén. Tamén de Barreiros e Coirós. E tamén de Dozón e de Castro de Arriba. Compostela, Vedra e Bocaixón. Veña aí, veña, hoxe ímolo pasar ben. E vamos alá con unha peza que se chama Teu amor son eu. Teu amor son eu. Non sei. O do teu amor son eu é moi relativo, non? Todo cambia nesta vida.
dun momento a outro apareceche un avión por aí, collíchelo e teu amor son eu, tamén vou. Afinaciones chus. Ay, que
moito berrades aí, sodes poucos, pero vos. Conseguimos crear un burato xa pola tarde, se subides aí ao monte vedes todo rodeado de nubes, aquí parece unha cousa máxica, non? Menos mal que temos un pouco o mínimo de sorte, non? A la afinación, Philippe Coupon. Tamén está oportuno o momento de decir o de que isto da chuvia ácida xa nos empeza a cansar a todos. Non temos nin mazás, nin figos, non queda nada, nin unha periña, non hai nada, absolutamente nada en toda a comarca, en toda a provincia. Eu recorro bastante a provincia, non? Son vendedor. É increíble o da chuvia ácida esta das Pontes. Onte mismo veño dali, e ali están como unha rosa, claro, teñen unha chimenea de 100 metros.
Temos un problema moi grande sempre, non? Que si eres ti e os outros. Que Felipe nesta semana leva 28 cordas e as tendas xa non dan feito pa ele, están contentísimos, non? Aí, claro, aí ese churro ten unha tienda. Eso, moi ben, aí, sangre, sí, eso, sangre, sudor e lágrimas. Como os que pasaron algúns toriños aí, os pobres, para divertimento de outros, non aí arriba. Foi algo un pouco espectacular e penoso. Pedimos un aplauso para os toros, por favor, que o sufriron moito aí. Non teñen a culpa de outro tipo de... Bueno, moi ben, sí. Ben, o seguinte é un paso doble agarradiño, moi bonito. Chamámoslle paso doble Te Quiero. Teu amor son eu e agora te quero, non? Quérote, te quiero. Ben do latín, querémonos todos. Ben, esto do te quiero ven de os homes, as mulleres, os animales e as plantas, non? Todo eso crea unha simbiosis que se transforma en nenos. Os nenos medran, plantan bosques, os animales viven nos bosques, e veñen uns e lle prenden lume. Hai outros que tiran colillas, vasos de plástico, botellas, escupen lapos interminables. Ben, pero todo isto que quere decir que se non temos amor polo mundo e no terra. Que esperan que volvamos a casa.
rotura da corda sufriu moito o ollo de Filip. E casi estamos. Hai unha cousa que tamén quixéramos recalcar, que hai algunha xente que se queixa de que se faga esta festa nesta carballeira, porque eles a usan para outros menesteres. E despois chegan aquí e acaban ca espalda sempre clavada de vasiños de plástico e anaquiños, e chegan ca casa co cu tamén cheo de ferralla. Entón, pregaríamos que por esa xente, non, un pouco de respeto e se tiraran os vasos nas papeleras.
Menos de eso